Firmas de distintos representantes das administracións locais e provinciais dentro da campaña en negro contra as violencias. Neste ano no que Lugo convértese no epicentro da loita contra esta lacra social. Hoxe Lugo se convirte na capital galega da loita contra a violencia de xénero, esa loita que temos que combatir entre todos e todas, como sociedade non nos podemos permitir ter esta lacra social. Temos que escenificar todos xuntos, concellos, diputacións, que estamos en contra deso, ¿no? En contra desa lacra e que estamos dispostos a colaborar, a poñer políticas en marcha que erradiquen esta, claro, este tipo de violencia. Unha campaña que naceu no ano 2015 promovida polo Concello de Santiago. Nos empezamos coa campaña de En Negro contra a Violencia, empezamos cunha campaña que se chamou Compostela en Negro, pero que hoxe o gran éxito que hai é que xa non é de Santiago. E ahora mismo este ano pois vai ser Lugo a capital, o centro. Nos estamos moi contentos de vir a Lugo e de ver como esta loita contra a violencia de xénero se convirte en un objetivo común e compartido. E que hoxe congregou unha cidade amurallada a 138 concellos e 3 diputacións adheridas. Se trata de concienciar entre todos, é dicir, o que hoxe pode parecer meramente un acto simbólico ten moita importancia porque se visibiliza e se pon de manifesto ese rexeitamento total dunha sociedade, eses 138 concellos que están adheridos, esas 3 diputacións, a de Lugo, a de Coruña e a de Pontevedra, que están adheridas pues, a este movimento social. Como objetivo común demandar o fin da violencia machista, erradicar esa lacra que tanto afecta hoxendía a nosa sociedade. E para elo distintas institucións uniron forzas tinguindo a Lugo de negro. Eu penso que é un día importante, esperemos que algún día se deixe de celebrar, pero creo que o que máis conta pues, é visibilizar a causa e todos unidos, sobre todo, de todos os colores políticos. Aquí estamos representados concellos de diversa índole, tanto política como grandes, pequenos, rurais, máis urbanos, e o que quere decir é eso, que estamos todos en contra das violencias. Temos que ir todos na mesma dirección, temos que loitar conxuntamente, independentemente da cor política que teñamos, porque isto é un problema de todas e de todos. Un traballo de visibilización necesario ao longo dos 365 días do ano, onde é fundamental. Primeiro, concienciación dende os máis pequeniños, educación e, sobre todo, bueno, pues un bon pacto de Estado de todas as forzas políticas para erradicar dunha vez esta lacra social. E, por suposto, a implicación de todas as institucións, evidentemente fai falta coordinación, hai entes supramunicipales que deben de coordinar estas políticas para ir na mesma dirección. Eu creo que temos que eso, apartar os colores, dar o mellor de nós, porque ao final é o que espera de nós a sociedade. Unha mensaxe unánime para sensibilizar a toda a poboación dentro dunha campaña que cada vez chega a máis recunchos, tanto da nosa comunidade como da nosa provincia. Este ano houve máis concellos que ano pasado da provincia de Lugo que se adheriron pues, a esta campaña e para nós pues, é un honor poder participar novamente. Por tanto, é moi importante que haya tanta implicación dos concellos, ¿no? Sobre todo no mundo rural, que é menos visible, pero non quer dicir que non exista. Lugo contabiliza un total de 45 concellos adheridos a esta iniciativa, o que supón máis dun 70%. Grazas a concellos como os de Barreiros que por primeira vez sumaron as súas forzas a esta campaña. Desde o Concello de Barreiros sentímonos orgullosos de adherirnos por primeira vez a esta campaña que é tan necesaria porque a lacra do machismo sigue aí. Unha loita conxunta de toda a sociedade que tivo seu punto de partida con este acto simbólico. Lugo como capital galega tinguirase de negro, conmemorando o próximo día 25 o Día Internacional contra a Violencia de Xénero, co fin de combater e poñer fin a esta lacra que segue manchando a nosa sociedade.